Ola, son María, benvidos a Soutomayor. Vouvos amosar os espacios máis bonitos deste concello. Estamos no Monte da Peneda e, como podemos ver, hai unhas vistas fermosísimas da entrada da ría de Vigo. Do outro lado do monte podemos ver a ribeira do río Verdugo, e a Serra do Suído, incluso o castelo de Soutomayor. Esta é a capela en honor á Virxe das Neves e cada ano celébrase o 5 de agosto e o luns de Pascua unha romería. Anteriormente á capela houbo un castro celta e posteriormente o arzobispo de Santiago no ano 1477 manda construir o castelo de Castrizán para vixiar de perto a don Pedro Madruga, dono do castelo de Soutomayor. Ao carón desta sobreira centenaria celébrase a festa dos fachos, na que os veciños suben ao cumio do monte cun facho na man. Como curiosidade, vouvos contar a historia deste túnel que temos aquí. Algúns din que é unha mina que excavaron os romanos para guardar a auga. Outros din que chega ata o castelo de Soutomayor e outros din que é un túnel donde os mouros guardaban os seus tesouros. Pero é un misterio. Dende aquí podes apreciar a ribeira do río Verdugo. Se queredes, podémola ver de cerca. Estamos na Ponte Colgante, onde conflúen os ríos Oitavén e Verdugo, que van a desembocar na ría de Vigo. Esta ponte está construída na zona máis profunda, a chamada Poza das Bestas. Aquí podemos ver unha pequeniña playa fluvial con moitísimo encanto. A verdad que eu gardo fermosísimos recordos de cando era cativa, xa que viña aquí a bañarme. Esta é a ponte medieval de Comboa, unha das moitas pontes que atravesan o río Verdugo. Está formado por tres arcos, dous deles de medio punto e un deles máis apuntado. Aquí estamos na playa do Peirao de Arcade. É unha playa que como vemos é pequeniña, pero é moi acolledora. Ten unha zona de baixo a carballeira para desconectar un poquiño do sol. Ademais da playa do Peirao hai outra praia, a praia de Matilde, e ambas están unidas polo paseo que estamos percorrendo. Esta é a playa Matilde, e queda na desembocadura dos ríos Verdugo e Oitavén. Alí no fondo podemos ver unha pasarela que enlaza co ponte medieval de Ponte Sampaio. Isto é só unha pequena mostra dos espazos naturais con que contamos aquí en Soutomayor, así que invítovos a que veñades a coñecelos. Pois niso estamos.